siento no haberlo disfrutado más. Hay que pensar que el Alpinche es el único en el mundo. Es un coche mítico, es algo como el Santo Grial. Máis cun mito, eu penso que é a historia do automobilismo español xa. O Alpinche era un aparato infernal. Un símbolo da automoción, é un vehículo único, creado por un xeño. O Alpinche, unha estrela a comezos dos 70, foi a creación dun pioneiro do automobilismo en Galicia, Estanislao Reverter. Para min Estanislao Lalao foi o meu pai falando automobilísticamente. Todo aprendín del, estuve en a carón del indo a moitísimos sitios e desde logo el foi o que creou ese tecido e esa ilusión na sociedade galega aficionada ao motor. Reverter foi a alma mater dunha proba que se convertería nunha referencia, o Rally de Ourense. Estanislao, ca súa ilusión, co seu pecunio particular, el facía o Rally de Ourense cando non había subvencións institucionais, cando as institucións mirábanos raro, cando facíamos unha carreira, mirábamos como se fóramos estranos e inclusive molestábamos. A Guardia Civil nos perseguía cando adestrábamos, cando recoñecíamos os treitos, e sempre tíamos moitos problemas para levar as probas a cabo. É unha persona muy impulsiva, característica, era muy fuerte con el volante, era agresivo, lo llevaba en la sangre. O piloto era muy buen hombre. El tío venía de los camiones y era un tío robusto y currante, de bravo. En 1970, Reverter, no seu Rally de Ourense, o que nunca corría e que tanto esforzo lle custaba organizar, prestou os seus coches, dos máis punteiros daquela. Ese Porsche xa era laranxa cunha franxa branca polo medio, aceno galeguista e tamén antecedente cromático do Alpinche, que estaba a piques de nacer. Tiña dous Porsche 911R, un coche moi bo, entón deixou no Rally de Ourense en 1970, a seu pupilo Pepe Pavón, que despois foi piloto oficial Renault. Cando iba gañando o Rally, Pepe Pavón, acompañado por Vazquito, o seu copiloto, tuveron un accidente moi forte baixando o rodicio. Entón, aqueles anos que non se pode importar nada do estranxeiro, colleu un Alpine Renault, sacou o motor, o ponte trasero, conseguiu un ponte motor de un desguace dun Volkswagen. Entón acoplouno e conseguiu meter un motor tan grande, porque un motor de 6 cilindros, plano, boxer. Ya na primeira proba, eso que sufriu o mesmo ao día anterior ao rally un accidente por culpa dunha imprudencia dun espectador, quemouse a cara, pero correu perfectamente e quedou terceiro. Aí comezou unha época onde o Alpinche era sempre favorito á vitoria. O bólido laranxa, cor vistosa que axudaba a súa visibilidade, gañou o Rías Baixas do 72 e 73, e tamén o Cidade do Oviedo, o Criterium Luis de Baviera de Madrid, entre outras probas. Competitivo pero moi difícil de pilotar. Ao final, José Pavón, Beni Fernández sufrían moito con él. Ao final, Estanislao Reverter parecía que era o único que era capaz de ir rápido con él, era o que conseguía as victorias con él. No tenía muy claro cómo tenía que conducirlo y sí era muy difícil conducirlo en las zonas rápidas, en las zonas lentas. Era increíblemente efectivo, pero en las zonas rápidas era difícil de conducir. Para la época que era, el coche estaba muy bien hecho, pero se podría mejorar pues, el reparto de pesos y cosas de esas. Cuando aceleraba, incontrolable, costaba llevarlo derecho, las frenadas eran loquísimas, la relación de velocidad peso-potencia era increíble y el paso por curva desconocido, o sea que te lo pasabas siempre, de hecho, por eso tuvo los accidentes que tuvo.
En 1975, no Rally Internacional do Xerri en Cádiz, Beni Fernández e o seu copiloto, José Luis Sala, tiveron o accidente que puxo fin á historia competitiva do coche inventado por Reverter. Era una recta que teníamos apuntado rasante, fondo, y cuando llegué allí llegué mucho más rápido de lo que contaba llegar. Y caímos ya en la cuneta y wow. Y realmente el rasante no era recto, sino que tenía una ligera curva, y cuando aterricé al pasar el rasante caí fuera de la carretera ya. Y la mala suerte que había un mojón kilométrico de esos, un hito, y nos dimos un bofetón importante. O Alpinche, penalizado polo cambio de normativa de competición, iniciou unha longa noite de pedra que rematou 47 anos despois. Despois de 7 anos de traballos de restauración, o Alpinche volveu de novo ao asfalto. Para mí un sono feito realidade. Nos empezamos a reconstrucción deste coche cando había moita xente que decía que era imposible, pero sabes que o imposible é posible, sí. Pues a verdad que é un sono. A reconstrucción montou un motor Porsche de 210 cabalos, potencia similar á do primeiro Alpinche. Apostou tamén por unha estética máis clásica dunha máquina que tivo 5 versións. O seu desfile polo corazón das rúas de Ourense precipitou unha morea de reflexión sobre este mítico coche. No supe aprovechar lo que fue el Alpinche en su momento. Después, con el tiempo, seguro que lo hubiese aprovechado mucho mejor. Na época da fame, cando non había, España non podía importar nada, era imposible, os coches eran por cupo, e o cupo, os ministros da época de Franco, eu acordo os ministros de algún politiquillo, pois tiñan un coche de importación, pero era imposible que nós pudéramos ter, entonces había que darlle o ingenio e darlle a imaginación. Eu era máis da época dos Porsche, todo isto, pero, por suposto, cando ves a historia e lees, pois, é importantísimo, non? Penso que é un hito que se fixo en Galicia, non? É moi parecido ao final, salvando as distancias, os N5 ou os N1, aqueles proto, pero bueno, un poquinho máis enxebre, que diría eu, pero non, pero con moito máis traballo polas carencias que había en canto a tecnoloxía daquela. Es un injerto de Lalao que creó en aquel momento lo mejor de lo que había. Carrocería de Alpine, motor de Porsche. Una bestia. Cuando nos dijo que iba a hacer lo que estábamos en la playa, y sobre el nombre le vamos a poner Real Por, Reverter Alpine Porsche. Pensado ya como cualquier ingeniero del máximo nivel, buscando la perfección, la reducción del peso, cuadrar el motor al milímetro. Cando era un chaval, era pues, o coche que salía nas revistas dun piloto galego, pues era o noso ídolo. Primeiro Reverter, que eu ainda era moi pequeniño, e despois cando correu Beni con el e tal, pues ahora velo así en vivo, pues a verdade que me emociona, sí. Queda agora por explorar o seu futuro. Primeiro, un coche de museo, se exhibirá en alguna feria, salirá ao mellor en algún tramo espectáculo, mellor alguna concentración de clásicos, pero todo moi moderadamente. Fíxose para exhibir, non para correr. O lógico sería que estivese exposto, non? Que a xente poidese ver. O problema que é unha xoia, como digo eu, non? Entón, pois, teria que estar a unha distancia prudencial, non? Para que non lle sucedese nada. Pues yo correría alguna carrera. O Alpinche, o mito de novo volve estar entre nós.